novo concurso chega á Televisión de Galicia. Un formato de éxito internacional onde demostrar se realmente coñeces a túa terra. Imos pola pasta! Síbalo Ribeiro, Ole. Ribeiro da Vía. Vilamarín, Toén, Barbadas. Como dicir obras de golpe, xa non andamos pa aquí nin pa ali. 3 concursantes. Cangas. Eu son do Carballiño. Desde Boiro. Un imitador de Michael Jackson. Dende Lapido, Parroquia do Artoño, Concello de Ames. Un mapa de Galicia como nunca antes viras. Deza, Terra de Montes, Lugo, Ulloa, Terra de Lemos, Betanzos, Arzúa, Terra Chá. Vamos por Ourense. Imos por Pontevedra logo. Unha intelixencia non tan artificial. Ben, querida Mari Carme, xa coñecen a nosa intelixencia artificial. Un bote que vai medrando 500 euros en cada programa. En 13.000 euros. Un concurso para rir en familia. que xa non sei cal coller. É que non a sei. Aquí viaxaremos para demostrar quen é o que máis sabe das nosas bisbarras. Moi pronto, na Televisión de Galicia. Gaña a túa aldea.